Non me chaman como me puxeron, que tampouco o meu nome ten maior interese. É así, por moito que estrañe. Pero antes de nada, permitan que me presente. Para os meus parentes de Muros son Paco e para os meus clientes son Fran, Fran Soutelo. O de Soutelo metino porque soa ben e tamén en lembranza do meu pai, orixinario daquela vila famosa polo seu gaiteiro. Para os nosos familiares da vella Galiza, sempre fomos os americanos. Sinto orgullo das miñas orixes paternas, porque coido que é cousa de ben nacido. Aínda manteño contacto cos parentes e de vez en cando subo nun avión e preséntome en Compostela. Mentres, mato a saudade fincando o dente nos pratos galegos do Peirao, o caro restaurante de un de Cambados que, coma min, é fillo de galegos. Benito, Beni para os amigos. Ninguén prepara como el o polbo á feira en pote de cobre. Considérome plenamente integrado no ambiente de Los Ángeles e teño o curro dabondo. Acabo de gañar 100.000 dólares. Unha vella tarada contratoume para que achase o corpo morto de Marilyn Monroe. A vella era dona dunha sustanciosa fortuna e mercaba carne fresca para a cama e carne morta para outras cousas que non eran o forno ou o pucheiro. De feito, en canto a carne morta, íanlle os cadáveres con lustre, cadáveres caros. Unha especialidade que concretou máis en serio dende a súa viuvez. Éntranme ganas de escachar de risa cando penso no fulano ben vestido. Seica un experto, confirmando a súa incompetencia ao asegurar que os restos daquela desgraciada que roubamos en San Diego eran os da mítica Marilyn. Si, aquela de Niágara e de tantas outras películas inolvidables. Quero falar con Fran Soutelo. O seu nome, por favor? O meu nome é Jones, Sugar Jones. Un momento, señor Jones. Fran, un home chamado Sugar Jones pregunta por ti, e non me gusta nada o seu aspecto. Déixao pasar. Non sei como podes traballar neste cortello. Para un merdán como a ti, esta oficina debería parecer un palacio. Perdoa por interrumpir a festa, pero eu tamén quero bailar. Fran, Fran, Fran! Miguel, Miguel. Miguel Anxo, Miguel, Miguel, Miguel Anxo. Non pensas ir para casa? É que estas non son horas, eh? Aínda me falta hora e media para chegar ao Carballiño.